O Enobus foi unha das propostas estrela que o Concello de Cambados puxo en marcha o ano pasado a beiro do seu nomeamento como Cidade Europea do Viño 2017. Como xa anunciaran, a iniciativa repite este 2018, sumando ademais novas adegas ás súas rutas. Falar coas adegas do ano pasado, que en principio van a repetir todas, e hai varias adegas que queren entrar, en torno a 5 ou 6 adegas de varios municipios da comarca do Salnés. Vamos a ter adegas prácticamente dos 9 concellos da Mancomunidade do Salnés, a excepción da Illa da Arousa, que aí non hai ningunha adega instalada aí. A actividade desenvolverase nos meses de xullo e agosto e manterá a fórmula de combinar as visitas ás adegas con actividades como o marisqueo con Guimatur e as visitas á Fundación Manolo Paz e ao Museo do Viño. Esta última completarase cunha cata de escumosos. Coas adegas que fan espumosos en toda a zona e que bueno, estarán falándonos deste novo viño que está en auxe na ADO, e sobre todo tamén terán a ocasión de degustalos, ¿no? Para elo habrá un técnico que estará tamén, bueno, comentándoos e, bueno, terán a oportunidade de coñecer un pouquiño máis noso o mundo do Rías Baixas, senón tamén deste novo produto. Outra das principais novidades para este Enobus 2018 é o seu cambio de imaxe. O Concello de Cambados e Gogue manteñen a colaboración que naceu doutras actividades e Floreano e Monchiña darán a nota de cor á iniciativa. Propuxenlle a José Ramón participar, colaborar cos meus personaxes e penso que visto lo visto e el montaje e todo como quedou, pois creo que lle dá un impulso de aire fresco e de humor que se necesita tamén nestes tempos que estamos a vivir. Agora o Concello traballa coas adegas no deseño do cadrante das visitas que agardan poder presentar a principios do mes de abril. O Enobus viaxará de luns a venres aumentando as prazas ata 45, na procura de que a actividade sexa sostible cos propios ingresos que xere.